Nadal, festa que se celebra o 25 de decembro na que se conmemora o nacemento de Xesús. Noiteboa, ave nocturna da familia dos caprimúlxidos, de cor a pencada parda. No. Noiteboa, noite do 24 ao 25 de decembro, día de Nadal. Papá Noel, señor entrañable que trae agasallos aos máis pequenos na noite de Nadal. Todos sabemos que o Nadal é unha época de descansar. De recibir agasallos. De estar coa familia. Pero hai moita xente que debe traballar no Nadal. Mentras ti mercas as centolas de última hora, hai alguén que está traballando. En Noiteboa, quen traballa para que todos os cativos do mundo poidan recibir os seus agasallos na noite de Nadal? Xa está todo preparado e agardo ansioso o 24 para poder ir repartir todos os agasallos. Todos nos estamos a preguntar o mesmo. Como pode chegar nunha soa noite a todas as casas? Verás, antes había moito menos que rapaces que agora. Rudolf e máis o seu equipo de renos podían chegar a todas as casas sin ningún problema porque eran moi veloces. Agora hai moitos máis rapaces e moitas máis casas, pero nós axudamos un pouco que lle puñemos un propulsor na parte de atrás da zorra e facémolo andar a toda mecha. Quen le todas as cartas que chegan á súa oficina? Eu, persoalmente, gústame saber que se portan ben e que reciben con agarimo os agasallos que preparamos con tanto esmero durante todo o ano. Pero quizáis hai nenos que se esqueceron de enviar a carta. Se portaron ben, non teñen de que preocuparse. Nós conhecemos ben aos nenos e sabemos o que lle gusta ou o que lle pode gustar. Pero onde está o gorro máis o traxe vermello? Ese é o uniforme de traballo. Non pretenderás que ande con el todo o día. Agora está na miña casa e visto como a calquera outro. Non ves? Calcetins e zapatillas quentes. E Papá Noel tamén recibe agasallos de Nadal? Por suposto. Eu sempre me porto moi ben. Mamá Noel é unha persona moi detallista. Sempre me ten preparado algunha sorpresa. Falando de portarse ben, os rapaces cada vez pórtanse mellor ou peor? O 80% dos rapaces do mundo compórtanse ben. Isto fai un século non era así. Naquele tempo portábase ben un 60% dos rapaces. Isto quere dicir que a educación mellorou e que os rapaces queren ser mellores personas, que se teñen que portar ben ca familia, cos amigos, non só para recibir agasallos, senón para ser boa persona ou para que o mundo sexa un pouco mellor. Recordade que este martes 24 é Noiteboa. E se vos portastes ben, Papá Noel terá preparado algo moi especial para vos. Tentade ir cedo para a cama e deixarlle algo de comer e de beber. Os renos teñen que descansar un pouquiño entre reparto e reparto. E pola nosa parte só nos queda desexarvos unhas boas festas. E que teñades un moi bo inicio do 2020.